Imos falar de fútbol con mayúsculas, como decimos sempre. Falamos de dous equipos que son referentes, un na segunda categoría do fútbol español, na Liga Hypermotion, como o Deportivo da Coruña, e outro, bueno, que decir do Real Madrid, o mellor equipo da historia, segundo todos os expertos, que tanto como o Depor, pois aquí en Culleredo teñen unha lexión de seguidoras e seguidores que están agrupados, asociados en peñas, e que por eso pois se pode decir que son os dous equipos que máis se siguen en Culleredo. E sempre falamos deles con Fernando Blanco, o presidente de honra da Escola Galega de Adestadores de Fútbol, o que despois de que remate este programa imoslle dar vacacións que ben merecidas que as ten. Fernando, que tal? Moi bons días. Hola, bon día. Hai que coller vacacións, Importante para todos, ¿no? Para desconectar un pouco e cargar pilas, o sea que eso é moi recomendable. O que parece que, bueno, que estamos metidos pouco marxen hai este ano que bueno, pues como mundialito de clubs, si falamos do Depor, prácticamente estamos a unha semana de que teñen que volver a reaparecer en Abegondo antes da xira a Inglaterra, porque o día 7 se teñen que presentar, o sea que estamos hoxe co día 30, último día de mes, o sea que lles queda unha semana de vacacións, o sea que isto sin parar, o sea, a verdade é que polo sindicato e pola AFA teñen que ter, parece ser, un mes de vacacións, pero o que falamos xa o outro lunes, non sei como van a facer con o tema de os que están aínda no mundialito, como é o caso do Real Madrid, non? Falaba de que non se lle puxese partidos nas dúas primeiras xornadas de Liga, non sei como vai a resolver eso Tebas, porque estaba en contra totalmente. O sea que penso que era o que falábamos ao principio, que as vacacións son necesarias para todos, o sea que as collo eu, espero que ti tamén e moitos. Sí, parece que perdemos un pouquiño. A ver, en vez de estar así mirando para a ventana, tens que mirar para outro lado, tens que girarte, a ver se collemos que a veces parece que se vai. Sí, a veces se vai. É que, bueno, se está o día un pouco nublado, Entonces, pode ser eso, pode ser eso. É normal, porque, de feito, non escoito ningún avión dirección a Alvedro, e penso que hoxe vai haber moito desvío, porque, tal como está de néboa, non creo que poidan aterrizar hoxe. Entonces, se ve que afecta tamén as ondas. O que si afecta, as condicións meteorolóxicas afectan os vos e afectan o fútbol. Mira o que pasou esta fin de semana nese mundaliño de clubes, especialmente o sábado no partido entre o Chelsea, creo que era o Benfica, non? Se non me lembro mal, que por ameaza de tormenta eléctrica pois acabou 2 horas suspendido. A ver se durante esta semana o partido que lle toca ao Real Madrid frente a Juventus non se ve interrumpido. Como ves ese partido? Están todos os madridistas aquí de Culleredo pendentes. Parece que o Madrid chega en mellor momento que a Juve, pero eso o mellor non quere decir nada, non? No, home, o Madrid ahora mismo pouco a pouco tamén, a pesar de que está finalizando as competicións, se vai encontrando mellor con as novedades que está metendo Xavi Alonso, xente que nova, que non había xogado, entón pouco a pouco se van acoplando, ¿no? Que eso é bon. Eu, desde logo, si teño que apostar, ahora mismo aposto polo Real Madrid que vai a pasar e vai eliminar a Juventus, ¿no? O sea, que eu creo que se vai meter en cuartos. Penso que o Madrid vai pouco a pouco, pero falando antes do tema meteorolóxico, pois efectivamente que eu que estuve vendo un programa nocturno cando salían do hotel no anterior partido, xa tiñan problemas que non se vai poder xogar o Real Madrid, e o que non sabía eu que parece que ten que pasar unha hora despois de que caia o último rayo, que non podes volver outra vez ao campo. Entón, pues, bueno, xa como teñen establecido, teñen unhas medidas, pues vamos a ver se de aquí ao día que xoga o Madrid, pois o tempo se normaliza un pouco e desaparecen esas tormentas, e é capaz de facer un bo partido, ser capaz de eliminar a Juventus, porque, bueno, despois o
o calendario que ten tampouco é que sea moi complicado. Non sei se ese calendario está un pouco teledirixido, pero tendría que enfrentarse a eliminatoria entre o Dortmund e o Monterrey. Creo que entonces, pues bueno, penso que polo menos hasta cuartos ten que chegar sí ou sí. Depois aí xa falaremos, porque claro, aí podía ser xa palabras maiores contra o que lle poida tocar, ¿no? Entonces, penso que de todas formas, si os equipos, a maioría, se desplazaron polo tema dos cartos, creo que xa ten unha morea de millóns conseguidos, A verdade é que si se falaba estes días do que xa leva 40 e pico, e decían, bueno, nun coñecido xornal deportivo, decían que con eso xa se paga unha fichaxe, e logo outro artículo, non sei se por casualidade, pero no mesmo o leía despois, falaba tamén de que o ben que lle viría ao Barça eso para pagarse a Nico Williams. Sí, está claro que bueno, que sempre veñen ben os cartos a todo o mundo, pero se fala dunhas cifras astronómicas, tremendas, por ir a xogar un torneo. Sí que é verdade que é moi longo, que van a estar ali prácticamente un mes aqueles que vayan avanzando eliminatorias, pero me parece que o Atlético de Madrid, que xa cae unha anterior, que xa está en España de volta, falaban de que traía 25 ou 30 millóns de euros, o sea, unha burrada de diñeiro. Por iso digo que o Madrid pode pagar, claro que pode pagar outra figura de outro fichaje co que vai a conseguir ali. E o Barça se eliminaría, o sea, as palancas xa non lle facían falta para fichar a Nico Williams, o sea que foi unha mágoa que non fora lá, porque ahora ten que facer malabarismos para conseguir ese diñeiro. E se fala de que o Madrid, que xa ten fichado a Trent Alexander-Arnold, se fala de Mastantono, que xa estaría feito, e de feito que non vai a entrar ata que teña a maioría de idade, que a cumple creo que no mes de xullo, e logo estáse pendente de carreras que estado o xogador do Benfica que non xogou neste Mundial de Clubes, xa está eliminado o equipo portugués. Non sei se ao Madrid lle fai falta algo máis. Se fala moito de un xogador da selección sub-19 británica, de Keith Smith, que parece que está a facelo ben, estivo facendo ben no última competición europea de categorías inferiores. Ti crees que deses torneos hai xogadores realmente tan importantes que podan ser obxeto de fichar por un grande equipo, como neste caso o Real Madrid? Sí, sempre, hai moitos olladores, están aí sempre vendo xogadores, e penso que sempre surxen grandes figuras, e sempre son importantes. A verdade que están saindo xogadores bons, o Madrid como un gran equipo sempre está ao acecho de todos esos, e ten que fichar sempre o mellor. Aquí non valen medianías, sabes que está xogando moito de cara a Liga, cara a Champions, e non podes vir con xente a probar. Ten que ser xogadores firmados, e nunca cerran de todo o capítulo de fichajes, porque sí que é verdad que cando empece a Liga ves un pouco as carencias ou onde che pode fallar algo, pois aí é onde ten que reforzar. Pero ahora mismo penso que ten todas as líneas, porque o que a dianteira ten, xa penso que non van a fichar a nadie, na portería ten ben coberta, e penso que quizás pode haber alguna debilidade no tema de centrais, o que xa tantas veces falamos do medio centro, que se fai esos fichajes o vai a ter ben coberto, sin pensar xa nin en Kroos nin en Modric. Sabes que eses xa non están, e que son figuras irreemplazables, o sea, pouco a pouco pode surgir un talento, pero que é moi difícil. Entonces ten que arrancar con o que hai e darlle confianza a esos chavales, ¿no?
Aí se fala moito do xogador Mastantono, que é ese xogador xovencísimo arxentino, que xa estaría fichado. Ese xogador é máis medio punta que medio centro, non? Entendo eu, non sería quizáis o sustituto natural dos dos grandes, non? Que xa non ten o Madrid. No, penso que para cubrir esas dúas figuras fai falta moito talento e é moi difícil que se dé con xente tan xoven, no? O sea, Lamine Yamal ou Messi sale un cada 30 anos. Entón, pues, non quere decir que con o paso do tempo e vaya collendo pozo, solvencia, que teñen xogadores con un gran talento e que teñen moito fútbol dentro, pero claro, estamos falando de xente xa moi veterana e cando colleron toda esa categoría, tanto Modri, mira os anos que ten, pero os anos que leva aí xa loitando en todas as competicións, non? Entonces, hai que darles un pouco de tempo e sí que é verdade que acompañado de grandes figuras como pode ser Vinicius e Bellingham e unha serie de xente, pois bueno, pouco a pouco se van facendo, saben o que vai a ser xogar no Bernabéu, as grandes tardes de Champions, e se teñen que ir facendo, pero claro, ao principio o de sempre, digamos que a novatada na categoría tes que ir pagando e pouco a pouco vas aprendendo sempre arropado por esa xente que falamos, non? Ahora que falas de arropar, eu vi outro día o partido de, neste caso, no que xogou Messi, no, con o Paris Saint-Germain, que acabou perdendo, bueno, de un xeito escandaloso, por decirlo así, non? Decía eu, Messi que gran xogador, que xa non está evidentemente no seu mellor momento porque xa é maior, pero aínda se lle nota calidade, aínda que os seus compañeros Busquets, Jordi Alba, o propio Luis Suárez, se lles notou un poquinho máis que ao propio Messi, que pasou o tempo. Fíxate, os 4 que foron os piares fundamentais con outros xogadores do Barça, pero claro, entre que pasa o tempo e que non teñen aquel equipo tan completo, porque o Inter de Miami, con todo o cariño, non é o Barça no que xogaba Messi nos seus mellores tempos. Que importancia é non só que ti teñas calidade, senón que o equipo realmente teña xente que poda formar un equipo temible. Pode haber unha estrela que teña moitísima calidade, o mellor xogador do mundo, pero como non este ben acompañado non gaña el só os partidos, non? No, eso está clarísimo. É un pouco o que estamos a falar, no? De todas formas, en este caso, perdón, estamos falando de xente que xa está un pouco de volta, por eso se foron ese equipo, porque teñen moito fútbol dentro, pero che fallan as facultades. O sea, son xente xa que están aproximándose aos 40, cando é un equipo que corre. Onte, por exemplo, o tema do Paris Saint-Germain, porque levantou o acelerador, levaba 4 e non quería Luis Enrique facer sangue do partido, pero está claro que a calidad, pois, si eso non se perde nunca. A prova é que sale Messi como partido anterior ao Paris Saint-Germain, que mete un gol pola escuadra cando sabes que todo o mundo che vai tirar aí, pero non son capaces de controlala. Pero claro, ayer xa decían o Paris Saint-Germain corre e Messi anda. Entonces ese é o problema, independentemente de que decía incluso Luis Enrique que moita xente ainda paga unha entrada solo por ver a Messi, pero claro, non é o Messi do Barça de fai 10 anos. O tempo pasa para todos, ten esa calidade, que era o que falábamos de na inversa nos xogadores do Madrid, que son a maioría moi xóvenes, unha vez que se vayan Lucas e Modri, esta xente, que os chavales que van a vir novos, pois pouco a pouco van en línea ascendente, que é o que lle está ocorrendo ao revés aos do Inter de Milán, que van un pouco, pois eso, a un equipo que xoga en plan de exhibición, que parece que están facendo un campo novo en Miami solamente para 25.000 espectadores que pagan unha entrada por ver a Messi ou ver a Busquets, pero que tampouco van moito polo tema de o fútbol competitivo, sino é máis ben fútbol de exhibición, ver xogar a eses xogadores, pero como están facendo un pouco en
Qatar e Dubai e todos esos países que pagan tanto, pero que non viven o fútbol como se vive en España, lógicamente. Fernando, xa para rematar co capítulo Real Madrid, que está en pleno Mundial de Clubes, con esa camino que, en principio, si pasa mañá contra a Juventus, se ten que enfrentar ao gañador da eliminatoria ante o Dortmund e o Monterrey, despois lle quedaría enfrontarse nos cuartos ao gañador do Paris Saint-Germain contra o Bayern de Múnich. A quen vesti, xa non digo se é o Madrid ou é outro equipo, a quen vesti máis favoritos para estar na final? A mí me parece que o Paris Saint-Germain e o Manchester City polo visto ata agora. Sí, a verdade é que dos partidos que lle vin o Paris Saint-Germain está noutra dimensión, ¿no? No sentido de que xoga cos equipos e sabes, mete goleadas, 4-0, 5, 4, o sea, sempre un equipo que que está marcando moitos goles, entonces está nunha forma ahora extraordinaria, o sea, o campeón da Champions, o sea, está tío, Luis Enrique ten un equipo que nadie daba nada al principio, a verdade é que ahora hai que felicitarlo porque ten un equipo moi ben, ¿no? Eu confiaba moito en que algún equipo, pois, bueno, digamos, brasileiro, sudamericano, pero o Flamengo lle toca co Bayern Múnich, o sea, bueno, o Flamengo quedou eliminado, ganou o Bayern. Ganou o Bayern, agora, a eliminatoria Bayern PSG, e despois por outro lado, que te decías, o que vexo máis forte o Manchester, a ver se algún deles pode dar, digamos, a sorpresa, ¿no? Eu confiaba que igual, pois eso, o Palmeiras, que podía ser o mismo Fluminense, pero vamos a ver como responden, por aquilo de que estaban máis en forma, que estaban quizá comenzando máis as competicións, non estaban na línea na recta final, como lle pasa ao Bayern ou ao Paris Saint-Germain, que poda costar un cansazo, o mismo Real Madrid, tamén con esas baixas, e xente que xa non vai continuar, pero a ver como responden, pero vexo, para min, desde logo, ahora mismo, vexo moi forte o PSG. Bueno, pois pode ser o grande candidato a gañar este Mundial de Clubes, moi pendentes do que faga xa pois nas próximas horas prontiño o Real Madrid, que creo que xoga bueno, ainda xoga, non sei xoga, sí, mañá, que é día 1, sí, efectivamente, mañá contra a Juventus, a ver, sorte para o equipo merengue neste Mundial de Clubes, a ver ata onde chega. Nós, aquí, máis pretiño de nós, estamos moi pendentes do Deportivo, que pois na fin de semana confirmaba que non vai a renovar a Hugo Rama, un xogador que a min personalmente me gustaba moito, pero que, bueno, a verdade é que non tivo tampouco moita ocasión para demostrar. Tamén é certo que xogaron moitos xogadores que para min tiñan feito menos ca él, pero esos aínda non están fora. Queda ahora a poucos días de que comece a pretempada, a semana que ven, pois pouco tempo para ir armando un equipo que se ten que armar prontiño, non? Porque o tempo manda, Fernando. Sí, é o que, bueno, anticipábamos antes un pouco, que ten moito pouco margen para, digamos, iniciar a gira, para que todavía non haxa novedades, ¿no? Sí, que a verdade é que falamos en outras ocasións que os contratos, digamos, de xogadores, todos, a nivel de primeira e segunda, acaban o 30 de xuño, entonces o 30 é hoxe. Quizás teña xa moitos xogadores apalabrados e confirmados, pero bueno, hai equipos que os anticipan, como pode ser o Córdoba, o Elche, o Almería, hai equipos que se anticiparon fichaxes, e o Deportivo, pois bueno, quere quizá respetar un pouco eses contratos e non anuncialos hasta que entra. Así que as baixas que ti decías de Hugo Rama, Pablo e outra serie de xogadores que finalizan contrato, pois están xa descartados. Falábase de Cristian Herrera, que lle amplían un ano, pero que tamén pode sair. O sea, son cousas un pouco raras. E agora, por si éramos poucos, pois o Depor acaba de comprar o Peñafiel portugués, que xoga na segunda, e se fala de que igual podía ser un bo equipo para
esta serie de xogadores que non van a contar aquí, como pode ser o caso de Bulbini, si todavía non cristaliza o fichaje de Barbero e Zaca, esta xente que teñen contrato, pois como mellor poderan ir para lá, pero non sei se eso ao final chegará a bon porto, se pode facer de puente un equipo con outro ou van a ser por distinta vía, ¿no? Entonces, sí que é verdade que ahora mismo ten xogadores suficientes para ir así a Inglaterra, pero que moitos seguramente que van a caer no camiño antes de que empece a Liga o 15 de agosto, o sea que o que non pode ser presentarse en Abegondo con 30 xogadores a semana próxima e sabendo que o mellor 9 ou 10 pois que non van a continuar, porque iso se perjudica moito o traballo diario, desmotiva os demais porque sabes que non vas a continuar, estás máis pendiente de outras noticias e que che chamo representante que de estar pendiente ao traballo do equipo. Entón, canto antes solucionen o tema das salidas, moito mellor. Eu creo que bueno, hoxe tomamos vacacións, pero seguramente que antes de partir para Inglaterra sabrá novedades. O Deportivo ten que reforzar sobre todo unha zona que si efectivamente se marcha Pablo Vázquez, xa non está Martínez, xa non está neste caso Jaime, entón, pois o Depor queda en cadro. Tería, si se marcha Pablo Vázquez, quedaría só Dani Barcia, que acaba de sair dunha importante lesión. Se fala moito do belga Lucas Nubi, que posiblemente sexa unha desas fichaxes que xa está palabrada, pero que ata mañá, entendo, non se pode facer oficial. E se falaba nas últimas xornadas de Arnau Comas. Que te parece esa posible fichaxe, ese central procedente do Basilea? Ainda estivo cedido, creo que no Eibar, na última tempada. Que te parece? Bueno, pois, non é mal xogador, pasa que si que é verdade que o tema de Nubi, non sei se é para o Depor ou para Fabril, xa falamos, un central moi xoven, 20 anos, un central diestro, pero todavía moi xoven, que se tirou toda unha temporada sin xogar. Si que é verdade que foi porque estaba apartado por non renovar, o sea que para o Depor pode ser unha boa síntoma, o sea, que quero decir que pode ser un bon central no sentido de que si estaba apartado por non renovar, eso é que eles estaban interesados en que quedara. Entonces, o chaval quere progresar, pode ser que se sepa para o Deportivo, pero é unha defensa moi xoven xunto con Barcia, que, como dixo, acaba de unha lesión, e todavía lle queda moito para sobre todo a pretemporada, para rehabilitarse e estar a tope. E logo o que falaban era de que si en algunhas ocasións Antoni Hidalgo, tanto no Sabadell como no Huesca, xoga con 3 centrales, o que está claro que para ese posto concreto ten que fichar polo menos a 3, independentemente de Barcia, ¿no? O sea, que pode ser Nubi, pode ser Arnau, pero ten que fichar outro central máis, porque ao final os Pablos seguro que un xa se foi, e Pablo Vázquez seguro que vai a marchar, e dixo que non se contaba con él, está en negociacións que os Sporting de Xixón, pero a parte dos centrais, pois terá que fichar moito máis xente, sobre todo o que falamos, un goleador, e a partir de aí empezar a formar o equipo, que empecen dando xa noticias de 3 centrais de categoría que sexan homes que non veñen aquí a facerse, sino que xa están feitos. Como dixen en un artículo esta semana para a revista de Galicia Sport, penso que en Antoni Hidalgo aquí non se ven a aprender, sino que se ven a ascender. Entón, as exigencias van a ser moitas este ano. Creo que xa vai sendo hora de que salgan as noticias dos fichaxes. Cando empecemos a nova temporada aquí en Radio Culleredo, vendo a plantilla e o que han fichado, máis ou menos xa nos podemos facer unha idea se o equipo vai estar para competir e meterse arriba ou vai ser como este ano para manter a categoría. Unha pregunta antes de deixarte, ti deixarías marchar este ano a Pablo Vázquez tal como está a cousa? No, eu non, porque aparte foi un xogador que xogou todo, o
último partido por unha serie de circunstancias que quizá tamén lle costaron o posto a Óscar, no sentido de que había xogado todos os minutos por darlle prioridade a outros xogadores e manter contento o vestuario, aparte de perder as 4 últimas xornadas, que foi o que lle perjudicou moito, pero está claro que era un xogador, eu penso que é un xogador para telo aí na plantilla, que ahora mismo, ou igual ao final non estaba dando un bon rendimento, pero un xogador que xoga os 38 partidos ou 40, tens que telo aí, que non é que lle des a baixa porque se jubile por a tema da edade, sino que ves que o quere un Sporting de Xixón, porque me dis, bueno, pois mira, está aí, que pasa moitas veces, non o quere nadie, ten que ir a xogar a terceira ou a segunda B, pero non é o caso. En momento que dixeron que podía quedar libre, xa o Sporting de Xixón entrou en negociacións con él, o sea que a miña resposta é que eu non o deixaría marchar. Pois mira, aí somos dous, xa podemos facer unha asociación, porque eu tampouco entendo moi ben, a non ser que se teña fichado xogadores excepcionais que se marche un valor que a mí me parece que servía perfectamente para este nivel de segunda división e para tentar o ascenso. Bueno, lo saberemos pronto, non o poderemos comentar porque damos hoxe oficialmente as vacacións a Fernando Blanco, que ben merecidas as ten, pero a partir de setembro, cando volva a terraza e cando volva todo o fútbol, falaremos de como lle vai o Deportivo, que xa terá comenzada a Liga, e saberemos se este ano está en condicións de loitar de verdade ou se non está por ese ascenso a Primeira División. Fernando, un millón de grazas por a túa amabilidade, a túa xentileza de compartir todos os luns aquí en Radio Culleredo, chova ou neve ou faga sol, pois un ratiño do teu tempo e da túa sabiduría futbolística, e gracias de verdade por ter este detalle con Radio Culleredo. Esperamos contar contigo pois na próxima tempada e sobre todo que teñas unhas moi boas vacacións, que as disfrutes moito. Pois nada, pois moitas gracias a vos, felices vacacións para todos e para os radiointes, a ver se xa para setembro vimos con as pilas cargadas e podemos falar dun Real Madrid competitivo que gane a Liga e a Champions e falar dun Deportivo que non xogue solo pola permanencia. O sea que felices vacacións para todos, unha aperta. Unha aperta, Fernando, grazas.